agradecendo tanto o Concello de Rianxo como o Partido Galeguista a conmemoración outra vez deste día, o darnos a oportunidade de volver a reunirnos todas e todos ao redor da figura de Castelao. Unha xuntanza que debemos aproveitar, como xa nos tiñamos comprometido en anos anteriores, avanzar nunha unidade que posibilite un goberno galego nacionalista, un goberno que goberne para a maioría social. Sobre todo, nun momento como este, donde as agresións á identidade das nacións do Estado vai en aumento, donde cada vez a presión e a represión sobre os nacionalistas vai a máis. Unha maioría social que eu este ano quero, e ademais teño a triste privilexio de ser a única muller que vai a intervir neste acto, e, polo tanto, creo que debemos reflexionar tamén sobre a que chamamos unidade e se pode haber unha unidade sin a participación igualitaria das mulleres. Non é posible unha Galiza feire sen igualdade de xénero. Non hai poder popular se existe discriminación de xénero. Temos que ter un compromiso firme, real e auténtico coa igualdade. Ao longo da historia, as mulleres participamos activamente en diferentes ámbitos da vida, padecendo, igual que os homes, persecución, represión, torturas e sendo, nalgúns casos, asasinadas, pero a historia sempre nos silenciou. Durante a República, as mulleres participaron activamente na loita política e sindical. Durante a Guerra Civil e a posguerra, centos de galegas foron perseguidas, inhabilitadas, encarceradas, torturadas, violadas, fusiladas ou tiveron que partir cara ao exilio por defender os valores cívicos e sociais da República. Algúnas mulleres uníronse ao batallón das milicias galegas, mulleres guerrilleiras que morreron en combate, outras padeceron cárcere e torturas. Mulleres milicianas, exiliadas, fuxidas, sindicalistas, guerrilleiras, represaliadas, comprometidas, que deron ata vida por defender os seus ideais de xustiza e igualdade. Mulleres como Consuelo Queiro Gómez, Amparo López Lín, Enriqueta Otero Blanco, Brígida Muñiz Suárez, Dolores Blanco Montes, Anunciación Casal Batanes, Amada García Rodríguez, María Quiroga, Celia González Pernas, Carmen Temprano Salodio, Petra Centeno ou Carmen Jerez Rodríguez, entre moitas outras que hoxe seguen sendo para a maioría social unhas auténticas descoñecidas. A sociedade nunca recoñeceu as mulleres a súa contribución. Pero non hai cambio posible sin participación en igualdade das mulleres en todos os ámbitos da sociedade. Temos avanzado moito, pero estamos estancados nas declaracións formais. É o momento de ser proactivos, empezando polas nosas organizacións, polas organizacións nacionalistas, polas organizacións políticas, sindicais e culturais do noso país. As mulleres xa non queremos e xa non estamos dispostas a esperar máis. A igualdade ten que avanzar, ten que darse e ten que darse xa. Quero ser positiva ao redor de toda a polémica acontecida ao redor deste acto onde só intervino a muller. Desgraciadamente, teño que dicir que non é o único acto onde ocorre isto. É moi habitual isto. Que só nun acto onde interveñen 15, 20 persoas, teñamos unha ou dúas mulleres intervindo. Eso non é representativo do papel da muller na sociedade galega actual. Polo tanto, creo que non é unha responsabilidade da organización, pero sí unha responsabilidade do conxunto de todos nós, de cada un individualmente e colectivamente de cada unha das nosas organizacións. O machismo está na sociedade, as organizacións somos sociedade, estamos formados por xente da propia sociedade. Polo tanto, debemos impoñernos ese deber de mirar a partir de agora a vida con unha visión feminista. Creo que todas as organizacións que estamos aquí e todas as persoas nos declaramos feministas. Cambiemos ese punto de vista. Quero ser positiva e pensar que o acontecido neste acto servirá para avanzar na igualdade, para ser autocríticos, para cambiar esta realidade que xa Castelao plasmou, entre outras, nunha das súas viñetas de mulleres que di: "Os homes son os que fan as cousas e as mulleres pagamos." Xa non queremos seguir pagando, queremos facer.
Oxe, aquí en Rianxo, vila castigada co asesinato machista de Diana Ter. Comprometémonos a avanzar na igualdade, porque só coa igualdade real rematará a violencia machista e seremos libres. Contame.